Saudos, que tal como están? O tren turístico leva sen funcionar dende o 1º de maio e as previsións é que non volva a prestar servizo alo menos ata o mes de xullo e que o goberno está a licitar un novo contrato que podería estar adxudicado o mes que ven. Así, un dos atractivos turísticos máis enlleiros da cidade estará desaparecido na Ascensión en boa parte da temporada alta. Coa temporada alta xa inaugurada e a un día das festas da Ascensión, Santiago non conta cun dos atractivos turísticos máis demandados polos nosos visitantes. Falamos do tren turístico, un servizo que deixou de prestarse o 1 de maio e que acumula meses de retraso na súa adxudicación por un recurso xudicial. Ante esta situación, todo fai pensar que ata o mes de xullo non poida volver a funcionar. Houbo un recurso, que ao final foi un recurso gañado tamén pola empresa pública por Incolsa, un recurso que ademais partiu esa resposta do propio Consello de Administración de Incolsa e a partir de aí, pois o que foi o contrato da empresa que prestaba o servicio ata agora fíxoselle unha prórroga, pero non é posible volver a renovar esa prórroga. Pero entendemos que a maior brevidade estamos dando, todos os pasos e os procesos siguen o seu cauce habitual e agardemos que en breve, agora estamos na segunda mesa, quedaría outra mesa e en principio creo que en xuño teríamos que ter xa o nome, o resultado xa definitivo desa licitación. Trátase dun servizo que moveu o ano pasado unhas 100.000 persoas. Hoxe tiña lugar unha nova mesa de contratación para adxudicar o contrato a que se presentaron 4 empresas. Entre as condicións do novo prego cabe salientar a substitución dos vehículos e a posta en marcha de novas rutas como unha adicada ás zonas verdes. Palabras de Marta Lois nunha rolda de prensa na que anunciou a participación de Santiago no proxecto WOMARTS, unha iniciativa europea liderada por primeira vez por unha cidade española. Ademais, Compostela formará parte doutro proxecto comunitario chamado Atlantic Social Lab. Por primeira vez na historia do programa Europa Creativa, Santiago liderará ao longo de 4 anos o proxecto WOMARTS. Trátase dunha iniciativa que busca loitar contra a desigualdade de xénero no campo das artes. O proxecto, financiado no 50% pola Unión Europea, terá un orzamento de 3 millóns de euros e contará cunha dúcia de actividades. A promoción dunha carta magna en defensa das prácticas de igualdade de xénero na cultura, a creación dunha rede que se chama Embaixadoras, a creación dunha plataforma de promoción internacional para creadoras ou tamén a inauguración e itinerancia dunha exposición conmemorativa do 70 aniversario da publicación da obra de Simone de Beauvoir, O segundo sexo. Ademais, Santiago participará xunto con outras 9 entidades no proxecto tamén europeo chamado Atlantic Social Lab. Esta iniciativa pola que o Concello recibirá 170.000 euros servirá para potenciar os procesos de orzamentos participativos. O vindeiro sábado celébrase o Día Nacional do Celíaco e, unha vez máis, o restaurante A Curtidoría uniuse a esta conmemoración. Fixo en colaboración ca Asociación de Celíacos de Galicia organizando un curso de cociña sen glute, e que nunca está de máis coñecer receitas axeitadas para que as persoas con esta patoloxía crónica poidan desfrutar dun bo menú. Cada vez menos, porque cada vez hai máis coñecemento e sensibilidade sobre esta patoloxía, pero os celíacos aínda atopan dificultades para comer un menú con tranquilidade fora da casa. É por iso que dende hai tempo o restaurante A Curtidoría se puxo en contacto coa Asociación de Celíacos de Galicia para mellorar neste aspecto. É tal a implicación deste establecemento que vende organizar un curso de cociña sen glute e ademais continúa avanzando para adaptar a súa carta. Nosotros pensamos que antes de que acabe este año, el 100% de todos los platos estarán adaptados para una persona celíaca, con lo cual ya no habrá distinciones ni de cartas, ni de sabores, ni de ningún otro tipo. Aquí pueden tomar desde una pasta elaborada para ellos, hasta pan, hasta los pimentones que utilizamos. Ten en cuenta que el gluten está presente en muchísimos ingredientes de nuestra vida cotidiana y lo que tratamos es un poco de sustituirlos por otros que sin que mermen el sabor consigamos hacer el tipo de cocina que nos gusta, que es un tipo de cocina más mediterránea. Nesta xornada de cociña para celíacos non faltaron os postres que correron a cargo de Yolanda, autora do blog Magdalenas de Chocolate. Ela está convencida de que se pode comer ben e sen glute. No hay ningún problema. Es más difícil, sobre todo salir a comer fuera a los restaurantes es más complejo porque hay mucha gente que desconoce o no tiene la formación necesaria como para poder elaborar cocina sin gluten, pero sí que se puede, es posible. Y en casa, teniendo cuidado, y hoy en día que tenemos muchísima más información y que incluso
en el supermercado es fácil detectar los productos que tienen símbolos sin gluten, pues tenemos muchas más facilidades que hace unos años. A xornada contou cun gran éxito de participación. Conocer novas cociñas e sobre todo o mundo celíaco, de, pois, se te coincide con alguna persona que a vez hai máis, pois un pouco tamén para saber que podes cociñar e que non. O sábado celébrase o Día Nacional do Celíaco, no que as distintas asociacións queren reivindicar este ano a necesidade de ter seguridade á hora de comer fora da casa. Tamén o sábado, o claustro do convento de San Francisco acolle un mercadiño solidario en favor da Asociación Centinela. Os visitantes poderán atopar dende roupa ata libros, xoguetes ou manualidades. Haberá ademais actividades para nenos. Hai 3 anos nacía a Asociación Centinelas, co ánimo de axudar as mulleres e nais en risco de exclusión social. Dende entón levan loitando por axudalas a formarse e integrarse laboralmente, e aínda que son unha asociación pequena, atenden a cerca de 300 mulleres. Nosotros trabajamos fundamentalmente con mujeres que son madres y procuramos completar su formación, ya sea pues en alfabetización o en las competencias claves. También hemos hecho cursos para la obtención de la nacionalidad. Co obxectivo de completar a súa formación e integralas no mercado laboral, dende a Asociación Centinelas organizan este sábado no claustro do convento de San Francisco un mercadiño solidario. Ali poderánse atopar todo tipo de artículos a prezos moi asequibles, que foron doados por moitos voluntarios. El mercadillo nos lo planteamos como una celebración de la solidaridad. De hecho, están colaborando desde alumnos del Instituto Xelmírez I, personas jubiladas y todo tipo de gente, ¿no? A recadación do mercadiño destinarase íntegramente a financiar proxectos de formación e promoción das nais que se atopan en situación de vulnerabilidade. Ademais, paralelamente ao mercadiño, faránse tamén actividades dirixidas aos nenos, como un obradoiro de papiroflexia, contacontos ou un taller de pintura. E seguimos a debullar a programación das festas da Ascensión que arrancan mañá. Hoxe presentáronse as actividades vinculadas aos orzamentos participativos de mocidade. Haberá un festival de músicas do mundo e o Cancelas Fest. No marco dos orzamentos participativos de 2016 de mocidade, as festas da Ascensión contarán cun festival de músicas do mundo. Será o xoves á tardiña no Toural, e nel actuarán 2 grupos de percusión afro-brasileira. Haberá tamén obradoiros e mostras de gastronomía internacional. O día seguinte, o venres, celebrarase o Cancelas Fest. Terá lugar dende as 6 da tarde no parque que está ao carón do centro comercial, e nel daránse cita 5 grupos da cidade como Catro Jatos ou Mollo Experience. Unha iniciativa dun particular, ademais dun veciño de Cancelas, que saliu nos orzamentos participativos, que estaba interesado en dinamizar a zona cos grupos e cas bandas mozas locais que había en Compostela, como é o caso de Mojo Experience. E, bueno, pois, vai a ser unha xornada que nos vai a permitir a chegarnos non solamente aos grupos locais mozos que existen en Compostela, sino tamén ter unha visión sobre as músicas do mundo que vamos con ese festival de músicas do mundo que se vai a celebrar no Toural, non? O vindeiro domingo teremos unha cita co mellor baile infantil grazas á 12ª edición do certame de danza Intercentros. No escenario da Sala Ángel Braje xuntaránse 165 nenos e nenas de 6 colexios da cidade. Un ano máis, e xa van 12, o Auditorio de Galicia acolle o certame de danza Intercentros. Nesta edición daránse cita 165 rapaces e rapazas de 6 colexios da cidade para amosar o traballo de baile que levaron adiante ao longo de todo o curso. Unha disciplina que supón un beneficio persoal e didáctico para os cativos. Este evento supón, por unha banda, unha experiencia educativa moi enriquecedora para os cativos porque participan activamente na preparación do festival, no desenvolvemento desta actividade de carácter artístico e, ademais, observan e aprenden formas distintas de traballar na danza. E, por outro lado, pois tamén supón unha experiencia persoal de moito valor, porque teñen a oportunidade de coñecer a outros rapaces que tamén lles interesa o tema da danza. De feito, volven a coincidir ano tras ano, moitos deles, entón créase pois verdadeiras amizades a través destes certames. Serán 17 coreografías de distintos estilos, dende clásico ata contemporáneo. Os rapaces participantes teñen entre 3 e 18 anos. O festival terá lugar na Sala Ángel Braje o domingo dende as 7 da tarde e a entrada é de balde.
En clave literaria, hoxe coñecimos a Gonzalo Giner, un veterinario de profesión pero escritor de vocación, que estivo en Santiago presentando a súa última novela Las ventanas del cielo. Unha novela de aventuras na que a través do seu protagonista Hugo viaxamos ás costas de Terranova, Túnez ou as grandes cidades do centro de Europa. Así é o último traballo do escritor Gonzalo Giner, Las ventanas del cielo, unha obra na que o autor trata de pôr en valor o traballo dos construtores de vidrieiras das catedrais. Gonzalo Giner quere en definitiva que o lector aprenda a ler e disfrutar dunha arte que pasa demasiado desapercibida. Explicábanos o momento no que quedou fascinado con elas. Pues de una forma un poco casual, una parte también por experiencia propia. Yo cuando tenía 24 o 25 años conocí la Santa Capilla, la Saint-Chapelle en París, que es una auténtica joya de las vidrieras. Es una iglesia pequeña, pero las vidrieras ocupan todo el perímetro de la iglesia y prácticamente llegan hasta el suelo. Y la primera vez que las vi me quedé petrificado, como casi todo el mundo que entra dentro de esa capilla, que se quedan ensimismados porque parece que la capilla esté flotando en el aire, que no pesa. Gonzalo Giner defínese como un escritor moi meticuloso e por iso antes de escribir ten perfectamente definido o argumento e os seus personaxes. No caso do protagonista, Hugo, tivo claro dende un comezo que tería que ser unha persoa inconformista. Las novelas las diseño, quizá un poco por mentalidad científica, pues lo hago casi muy esquemáticamente. Entonces tengo casi todo lo que va a surgir en la novela escrito ya o esquematizado, ¿no? Y vamos a verle que es un recorrido que va a hacer de su propia vida a lo largo de distintos escenarios, intentando entender cuál es el destino de su vida y para qué sirve y qué es lo que quiere hacer. O autor combina a súa paixón pola escritura ca súa profesión como veterinario e por iso tanto nesta como en todas as súas novelas os animais están moi presentes. Imos continuar con temperaturas altas nos vindeiros días que darán paso o venres a chuvias en toda a comunidade. Contámoslles de seguido a predicción completa da Man de Meteo Galicia. O mércores os ceos amencerán despexados, aínda que se rexistrarán nubes nas zonas altas das provincias de Lugo e Ourense. As temperaturas permanecerán sen cambios e os ventos soprarán frouxos de dirección variable, sendo moderados do leste no terzo norte. Os xoves agardan nos ceos despexados pola mañá e pola tarde medrarán nubes de evolución, sen descartar algún chubasco treboento no interior. As temperaturas non terán cambios, aínda que se rexistrarán lixeiros descensos nas rías baixas e ascensos no norte da provincia de Lugo. O venres aumentará a inestabilidade. Deste xeito os ceos presentarán intervalos anubrados e chubascos, máis probables no sur e oeste pola mañá e que se xeralizarán pola tarde. As temperaturas mínimas van descender e os ventos soprarán frouxos de compoñente oeste. O mércores en Compostela teremos de novo un día soleado dende a mañá. As temperaturas máximas acadarán os 32 graus e as mínimas os 18. O vento será feble de dirección variable. Os xoves os ceos estarán despexados pola mañá e cara a tarde iránse anubrando. As temperaturas máximas baixarán ata os 30 graus e as mínimas ata os 17. O venres os ceos estarán anubrados e haberá chubascos durante todo o día. As temperaturas máximas baixarán ata os 21 graus e as mínimas ata os 13. Os ventos soprarán febles do noroeste. Imos rematando e facémolo cunha recompilación de actividades que lles achegamos cada día na nosa axenda cultural.
Isto foi todo pola nosa parte, non se movan, que a programación continúa en Correo Televisión co Preguntoiro. Hoxe, Silvia Castiñeiras entrevista a Rubén Arnal, voluntario de Manos Unidas Valencia. Nos volvemos mañá, que pasen unha feliz xornada.